producción de alimentos lácteos. Alimentos lácteos xa é un fracaso, un fiasco consumado. Non me vou a extender moito ao que xa temos explicado aquí en innumerables ocasións. Un fracaso, un fiasco dos xestores, un fracaso, un fiasco da Xunta de Galicia do Partido Popular, producto da utilización caciquil patrimonializando o diñeiro público para uso a maior gloria do Partido Popular, pola incompetencia, pola improvisación, pola irresponsabilidade. Todo eso trae como consecuencia centos de gandeiros estafados con débedas de miles de euros, 80 traballadores na rúa sin dereito a unha indemnización que de ter presentado un concurso de acreedores no seu momento poderían ter, millóns de euros de dinheiro público estragados nun proxecto mal plantexado e mal xestionado polos seus, é un golpe fortísimo ao futuro do cooperativismo galego e ao futuro grupo lácteo galego, pola falta de confianza que vai supoñer no resto de proxectos cooperativos que quedan en pé. O único que nos queda neste momento, unha vez asumido este fiasco do Partido Popular, o único que queda é saber o que pasou. Saber por que os gandeiros foron estafados, por que teñen débedas cos gandeiros, saber por que estes traballadores quedaron sin traballo na rúa e saber como se invertiu, en base a que se invertiu o dinheiro público. É o único que queda para restablecer un pouco a honra tanto dos gandeiros como dos traballadores. Explicar, dar luz e taquígrafos, que é o único que basicamente pedimos. Na moción pedimos, porque é evidente, que se depuren as responsabilidades dos xestores, dous tenientes de alcalde do Partido Popular colocados aí sin ter máis mérito que ese, ter o carné do Partido Popular, pero non pola súa capacidade de xestión. Tamén queremos que se vexan e que se sepan as responsabilidades da Xunta de Galicia neste proxecto, neste fiasco. Queremos tamén ter acceso á información dos expedentes de concesión de axudas públicas de préstamos da Xunta de Galicia que por agora están ocultos en algún sitio, xunto cos expedientes de Malcial Dorado, Poida ou non, pero queremos coñecelos, porque supoñemos que cando se presta diñeiro público se presta en base a un proxecto viable e se presta en base a que se confía na xestión das persoas que están xestionando. Supoño que nadie prestará diñeiro público así, con esa alegría que nos din que se prestou. Supoñemos que se presta en base a proxectos de viabilidade. Teño unha noticia de hai menos de 15 días que sae nun xornal que fala de que el concurso de alimentos lácteos es culpable, según el administrador. E que di que Alimentos Lácteos se convirtió en una empresa insolvente el 31 de octubre del año 2010. Es decir, a los 7 meses de empezar a funcionar. A los 7 meses esta empresa ya estaba en causa de disolución. Y a partir de aquí se le dieron casi 8 millones de euros de ayudas públicas. Supongo que sí, exigiendo algún cambio no proxecto, ou exigindo algún cambio nos xestores. Pois non, os xestores seguiron 3 anos campando as súas anchas, cobrando casi 6.000 euros. E aquí tamén di, fala desde o primer momento da situación que atravesaba a empresa, por lo que tanto Montero como Arcadio López eran conocedores desde o primer momento da situación que atravesaba a empresa, por lo que su conducta pasiva e o incumplimiento continuado de sus obligaciones legales durante casi 3 anos resulta inexcusable. Se le exigen 2,5 millones en los que está estimado el déficit patrimonial que se corresponde con las indemnizaciones garantizadas por Leche Pascual España, pero que se perdieron por haber dejado pasar el plazo pactado. Quiere decir que los trabajadores podían tener indemnización si no se dejara pasar este plazo, una grave irresponsabilidad. El informe do administrador concursal apunta que se Alimentos Lácteos hubiera cumplido con su obligación de presentar concurso en el plazo previsto, podría haber hecho efectiva dicha garantía y exigir su cumplimiento. Esto quiere decir que a Xunta de Galicia seguiu prestándolle dinheiro aos seus amigos sen exigir cambios que viabilizaran o proxecto,
cando xa dende o principio tomou decisións a Xunta de Galicia decisivas para o fracaso do proxecto, que colocar os seus xestores e escoller as cooperativas entre as máis receptivas, entre as máis afins. Supoñemos, como decía antes, que non se dan diñeiro público sin exixir garantías a cambio. Por iso, queremos coñecer os expedentes. Temos solicitado dende xuño os expedentes de concesión de préstamos participativos por parte de Xes Galicia. Por que non os dan? Por que? Que esconden? Que esconden estes expedentes? Pois é o que queremos que nos contesten, se pode ser, hoxe, para saber, evidentemente, se hai vontade de esconder ou vontade de disponer de luz e taquígrafos a este asunto. Moitas gracias, señor. Gracias, señor Sánchez.